Ai, Xan! Xan vai coller leño ao monte, xan vai a compoñer cestos, xan vai a podar as viñas, xan vai a apañar o esterco, e fai o leito e o caldo, xan en fin, é un xan completo, deses que a cada muller lle conviña un polo menos, pero cando un busca un xan, case sempre atopa un Pedro. Pepa afortunada, Pepa muller do xan que sabemos, mentre se o home traballa, ela lava os pés no rego, catelle as pulgas ao gato, peite os longos cabelos, botalles millo as galiñas, marmura co irmán do frego, pero cando un busca un xan, case sempre atopa un Pedro. Queremos animar a xente a participar, que manos que teñemos con 9 participantes hoxe aquí a Moaña, pero que nos temos os grupos. Cando xan pola noite chega cansado e famento, elas se esperan tras mandar e o velo entrar dille medo. Por Dios, non marulles moito, que me estou mesmo morrendo, pois que tes miña mulleriña que hai de ter leitas neno, que esta madre roe en min, que hai un can nun codelo, e o cabo ha de dar comigo nos terros do cemiterio, pero cando un busca un xan, case sempre atopa un Pedro. Pepa toma un trago de resolio que aquí teño, e dormeña mulleriña mentre esos meniños deito debajo a sempre. Moi ben, moi ben, moi ben. A verdad que, a comparado con yo que fui un porriño que non golpe ningún, esta foi moi contenta, verdad que estou moi contenta. Ademais, poste a fronte da clasificación femenina, claro. Home, iso é moito mellor todavía. Case sempre atopa un Pedro, porque cando un busca un xan, case sempre atopa un Pedro. Foi un torneo de altura, estou moi contento, agradecer a organización, Xosé Miguel, as asociacións de Moaña que se portaron espléndido, e nada máis, gañei. A quen yo dico? A Chiquito, por supuesto, que perdeu contra min en cuartos de final. Semifinal no Porriño, final en Moaña. É o meu equipo, vou ligar aí. Vai ser todo isto unha festa. A ver a inauguración, aí vamos a ir a inauguración do noso local, a darle moi forte aí, porque tenemos que levar a copa, porque outra cosa non se pode facer. Dedicar a Toño de Seriampa, que nos fixo un precio de puta madre. Gracias, Toño. E a Mil, que fixo diseño das camisetas. Sí. A seguinte Marín pode chegar a Ardegue, porque vai ser de todo aí. A ver se ven tanta xente como aquí, contamos con esta xente que non se separe da liga. Forza.